Aquí é onde empecé o meu camiño no colexio, no Figueroa. Aquí foi onde coincidín con amigos e compañeiros que me acompañaron no meu proceso deportivo durante todos estes anos. Cabe destacar a importancia dos estudos a vez que se fai o deporte. Nada, animarvos a todos a continuar estudando e seguir no voso proceso lectivo. Bueno, estamos aquí no García Barros, o meu instituto, e nada, é un lugar onde pasei a maior parte da miña adolescencia. Pasei, bueno, fixen a ESO e bachiller, e nada, xa fai 2 anos que marchei de aquí, pero bueno, teño un bonito recordo pois si, no instituto fanse amizades que duran toda a vida. Penso que bueno, que moitos dos meus amigos máis cercanos de hoxe en día fíxenos aquí no instituto e bueno, outros moitos no fútbol. Para min Callobre é un dos meus lugares especiais, empecé a xogar aquí, botei moitos anos xogando aquí, teño recordos moi especiais deste campo. Por exemplo, cando aínda era de terra, pintar as liñas con meu pai, bueno, os torneos de Callobre, todo. Bueno, pasei moito tempo aquí, paseino moi ben.